Vale. Buenas tardes. Bueno, hoy es un día un poco especial para mí y para mi colectivo, porque hoy es el Día Internacional de la Distonía y por lo tanto, en este momento, para nosotros está a convertir un espacio de habilitación, concienciación y visibilidad. A distonía está considerada unha enfermidade rara. Consiste nun trastorno de movimento moi complexo que non só afecta a parte física, senón tamén a forma na que funciona o cerebro. A distonía afecta significativamente a vida diaria do paciente, causando limitacións físicas, emocionais e sociais. O cerebro distónico é un cerebro hipersensible, que ás veces reacciona de forma exagerada ante certos estímulos sonoros, lumínicos e tamén ante o estrés. Outra característica do cerebro distónico é a disritmia. Dita disritmia intercede en funcións básicas como a respiración, a xestión emocional, a propiocepción, o sono, a digestión, a devolución, entre outras moitas. Algúns síntomas comuns son temblores, espasmos e unha gran rigidez a nivel muscular. Fan que moitas tarexas simples, a priori, sexan para nós moi complexas. Por exemplo, o simple acto de camiñar. A distonía é unha enfermidade rara e crónica que provoca un alto grado de discapacidade. E por iso precisamos visibilización, concienciación para construir unha sociedade empática e igualitaria.